Os partidos de ultradereita reavivan ata o delirio a oposición á igualdade de xénero. Velaí a pretensión de Vox respecto do aborto cando pretende que teñan que escoitarse os latexos dos fetos. A cousificación das mulleres é violencia sexual normalizada que se debe corrixir xudicial e socialmente. Velaí o caso de famosos afeitos a saltar calquera restricción para satisfacer os seus desexos. Tamén é cousa dos homes traballar para eliminar a fenda de xénero no traballo non remunerado por supoñer un custe inxusto ou limitar as oportunidades laborais e sociais das mulleres. Alertamos sobre o negacionismo da violencia de xénero. Unha de cada tres rapazas sofre violencia de xénero, porén, un de cada cinco rapaces consideran esa violencia un invento ideolóxico. Todas, todos, poidemos ser ou coñecer algunha nena como a da Noguera, violada no seo familiar. Abramos os ollos, agucemos o ouvido, podemos evitar dramas maiores. O mercado da prostitución move máis de 100.000 millóns de dólares anuais no mundo. Entre o total de persoas demandantes de prostitución, o 80% son homes que mercan mulleres. No recente foro de Davos, tamén. Compre incluir a violencia machista na política entre os delitos perseguibles. Precísanse sancións contundentes para os insultos misóxinos que reciben as mulleres que ocupan espazos de poder. Doña Cuca, me gustaba más Doña Cayetana. Quiero felicitar a Meritxell Batet por su elección como presidente. Señora presidente, tenemos a una misma presidente. Yo creo que Fátima Báñez estaría mejor San Juan del Puerto haciendo punto de cruz. Las mujeres solo suben en el escalafón si se agarran bien fuerte a una coleta. Con su vestimenta, con su aspecto de leopardo que tenía onte. Yo tengo que decir que cada vez que la veo la cara y esos morritos pienso lo mismo, pero no lo voy a contar aquí. Nos feminicidios, elas non teñen retorno e as súas familias sofren para sempre. Os medios de comunicación deben ser responsables na forma de abordar estes temas. Ateneístas, feminismo ou barbarie?